Fica coa bola presenta outro repaso da actualidade do noso fútbol. Benvidos e benvidas unha semana máis, non ao 11 galego, senón a outro repasiño de actualidade. Non hai 11 galego porque non houbo xornada na terceira. Galicia lamentablemente non puido pasar da semifinal ante Canarias. O que si pode dicir Galicia é que perdeu ante o campión da fase final da Copa das Rexións UEFA, da fase final estatal nacional da Copa das Rexións UEFA, porque Canarias gañoulle a Navarra tamén pola mínima. Bueno, o partido sería para analizar noutro directo, un penalti aí algo tonto na prórroga, despois de non ser quen de marcar ningún gol, como puxo Adri Rodríguez en Instagram, moitas horas de autobús e un poquiño de fútbol, non demasiado. Galicia, despois de se clasificar para esa fase final, non foi quen de pasar, non houbo xornada na terceira, si o adiado entre o Compos e o Cambados que despois falaremos, así que non facemos 11 galego, a vindeira semana será outra historia, e temos que repasar, por tanto, o que deu de sí a xornada futbolística deste final de febreiro e principios de marzo. Por suposto, facémolo con Antón Vieites. Que tal? Moi boas. Hola. Moita enerxía hoxe. Que tal? Que tal? Perdeu Galicia o venres, fin de semana longo, non? Porque xa tiñamos pendentes o venres con Galicia, co Club Deportivo Lugo, e tivemos fútbol a todas horas, porque o Racing Club Ferrol xogou o sábado ás 2, o Depor xogou o domingo ás 2, acabou a fin de semana onte co triunfo do Celta ás 11 da noite vencendo en Montilivi en Girona, sendo sextos con 40 puntos, unha auténtica animalada. A verdade é que foi unha fin de semana intensa. Traballamos. Sí, señor. Decir. Bueno, máis ou menos. Cantas horas traballalles? Uns máis que outros. Pois mira, o sábado entrei ás 12, entrei ás 2 e saín ás 12, e onte o mesmo. Entrei ás 2 e saín ás 12, así que bastantes, curramos bastantes esta fin de semana. Boas tardes, ficaboleiros, di por aí Adri Barraca, tamén estaba antes por aí Marcos Piedras. Por suposto, o malo de que Galicia quedara eliminado venres é que é o non viaxe de Antón a Cataluña, di Adrián Tsunami. Especialmente o non cobrar, entón, pero sí, lógicamente. Podes dicir que... Especialmente que Galicia non pudiera clasificarse. Claro, claro. E despois, a cousa máis importante das menos importantes... Houve unha serie de improperios aí a Galicia por non se clasificar na final e que non puideras cobrar ese partido, non? Ou non? No, a verdade é que non estive pendente do partido venres, podes dicir. Creo que non foi unha persoa que máis improperio soltou no grupo, porque hai outra persoa. Na comunidade ficaboleira de WhatsApp houve bastante crítica en xeral a selección, en xeral houve bastante. Sí, pero digo que no grupo ese ao que fa referencia hai outra persoa de que tamén dependía certo programa dese partido, que tamén rajou bastante da non clasificación. Ti tira balóns fora, non pasa nada. Ti tira balóns fora. Antes de ir co repaso de actualidade, Jatalim, estás por aí? Creo que Jatalim estas horas son da siesta, non sei. A ver se mete despois, pero non ten pinta de que apareza por aquí o bo de Jatalim. Hai que falar, por suposto, da xente que mantén vivo este proxecto de Fica coa bola, que non son outros que os nosos patrocinadores. O Exalta Centro Deportivo, o mellor ximnasio do mundo, e tamén os amigos del Huevo de la Abuela de Melide Promundo, os mellores ovos pois do mundo, do planeta, increíbles, el Huevo de la Abuela, os ovos camperos de Melide para o mundo, para a hostelería galega no día e no Carrefour, e o Exalta na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra. Está collendo esa decena de ovos da boa, hai que coller unha xa nova, porque esa tela sempre aí, Sí. De vez en cando hai que innovar o formato. Efectivamente. Hai que innovar o formato. Empezamos a repaso de actualidade, por suposto, de categorías de arriba para baixo, así que, como dicía Antón antes, imos comezar polo último que aconteceu na fin de semana, porque é a primeira división. Imos comezar falando do Real Club Celta de Vigo, que remontou e que foi quen de vencer o Girona por 1-2 en Montilivi para se situar sexto clasificado con 40 puntos. Sexto, non?
ou sétimo? Sí, Sexto con 40 puntos a 3 do Betis que empatou no derbi andaluz ante o Sevilla. Non sei por onde queres empezar. Eu, así como primeira, o que máis pensei durante a retransmisión onte do partido é que na primeira parte o Celta para min merece ir ao descanso gañando e marcha perdendo, e no segundo tempo está mellor o Girona e é xusto cando remonta o Celta. Sí, pero tivo esa sorte que non tivo outros días na segunda metade, non? Aparece Jude Cla para facer o que máis lle gusta, penso eu, que correr e definir, que correr ao espazo e golpear, esa galopada que fai, e despois ese gol, autogol de Víctor Reis que dá 3 puntos para o Celta. Unha máquina competitiva o equipo de Claudio Giraldes. Non é outra definición, creo eu. Totalmente, un equipo que xa comentamos moitas veces máis maduro do que reflexa a súa idade media do cadro de xogadores, de novo cunha boa representación tamén do celtismo en Montilivi, con varias peñas tamén de Cataluña do Celta, co debut, a boa nova do debut de Andrés Santañón. Non é só facelo debutar, é facelo debutar en que contexto fai debutar Claudio, por diante de xogadores experimentados, Matías Vecino, Iago Aspas, que tiñan nese momento no banco, co 1-2 no marcador e co Girona apertando na procura do empate, e malia iso fai debutar Andrés Santañón, Claudio Giraldez, un máis, aínda en idade juvenil, ou seja, que é unha auténtica animalada, e creo que non estivo mal. Despois lín en Twitter que estivo nervioso, que non sei que, para min Merco e a Claudio que di en rolda de prensa de que xogou con moita personalidade. É un Celta que, bueno, a min encantou o partido de Jude Cla. Radu volve a estar decisivo con paradas. É certo que diste que neste partido caeu de cara cando o mellor outros, como por exemplo contra a Real Sociedade ou outros nos que o Celta estivo mellor que o seu rival, sacou un chisquiño máis, non? Nos expected goals, en ese tipo de estadísticas que miden quen debería ter marcado máis goles. Pois creo que o Girona onte fixo un chisquiño máis que o Celta, pero o Celta levou os 3 puntos, está con 40 a 3 do Betis. E un pouco quería rescatar tamén a reflexión que puxemos en Twitter onte a noite dos amigos de TQHT, era Lucas Peteiro, pero tamén engadía o Marcos Piedras, un pouco do de Claudio Giraldez, a revalorización do club, todo o que fai por expandir, non, a marca Celta, por facer este equipo competitivo, por estar relativamente preto de que o Celta consiga a clasificación europea 2 tempadas consecutivas, tendo equipo en oitavos de final, recibindo primeiro o Lyon e tendo que ir a xogar despois ali, deixar de ser o Celtiña. Esa era a reflexión un pouco de Lucas Peteiro, ese equipo, non digo pobriño, nos aquí ao final reivindicamos todo tipo de fútbol, reivindicamos o bonito que é tamén o noso fútbol, o fútbol máis humilde, pero realmente o que lle dá un equipo poder chegar a cotas máis altas, ademais da clasificación europea, ademais de ter máis cartos como tal, pois é un tipo como Claudio Giraldez o que debería blindar, pero xa, Marián Mourinho. Banco completamente o que acabas de decir. Tedes o clip aí de Lucas Peteiro nas nosas redes sociais por se queredes velo, e por suposto o postpartido de TQHT, todo o que fan que xa analizan eles da bondo todo do Celta, así que nos así un pequeno repaso, creo que quedou máis que claro. Claudio é a Deus o que lle rezo cada fin de semana. É o Deus o que lle rezo cada fin de semana, di Marcos Piedras. Bonito que non para, porque ti pensas que eu tendo en conta un pouco a situación na que está o Celta agora, na que obviamente agora a dinámica volve a ser positiva, a inercia positiva, vengo a Madrid. Oye, vengo a Madrid. No, eso é o mellor, que veña, literalmente foi o que dixo Claudio onte. Pregúntalle a Víctor López en rolda de prensa, dille, xa está, a permanencia xa está, non? E dixo, bueno, eu dixen 43, así que hai que gañarlle o Madrid o Benres. Literalmente dio así, o sea, eu dixen 43, hai que gañarlle o Madrid o Benres. Pues nada, chico, que veña Madrid, o que ti queiras. Que veña Olympique. Oye, vamos a Cartuja, sabes? Quero decir, o ilusionómetro obviamente está moi alto, pero porque hai moitos motivos para ilusionarse. Efectivamente, así que dure moitos anos Claudio Giraldez no Celta de Vigo. Imos coa segunda división e falamos da remonta épica con epicidade do Dépor en Zubieta por 2-3. Foi quen de remontar, como digo, o equipo de Antoni Hidalgo. É certo que se adianta moi cedo con un erro do porteiro do filial da Real Sociedade que transforma Stoikov, un gol que foi revisado polo VAR, pero que finalmente subiu o marcador prácticamente no minuto 2 de partido, e a partir de aí pois considero que é un baño do filial da Real Sociedade, que o Deportivo está completamente desdebuxado no partido, que a Real Sociedade ten ocasións claras para levar incluso máis vantaxe, consegue darlle a volta ao resultado e ponse 2-1,
hai unha expulsión que evidentemente marca o partido e a partir de aí o Depor remonta e incluso puido marcar algún goliño máis. É certo que quen desatasca o partido é Vilen Songo co seu gol, co 2-2, que é un golazo, control e definición o Paulongo co interior do pé, un golazo, simplemente. A xente fala das características de Zakaria, de Mulatieri e tal, non sei se é unha mestura dos dous, o que sí sei é que ten gol. Vilen Songo ten gol, demostrou no Fabril, cada vez que ten algún anaco de minutos co Deportivo fai o propio, en Copa do Rei estivo a piques de marcar, cando eliminan o Mallorca, que ao final marca Noé, Vilen Songo ten gol, e despois hai un MVP da tempada, hai un MVP de novo do partido, que é o que marca o gol da vitoria, que é Mario Soriano, que o xoga absolutamente todo, que xoga na base, que xoga na media punta, que o fai absolutamente todo e que volveu marcar un gol importantísimo. E despois, Antón, o que hai aquí, o Depor está cuarto, 49 puntos, triplo empate entre Castellón e Almería, é dicir, está en puntuación de ascenso directo. E o que hai no deportivismo é un debate moi amplo, un debate moi extenso, con moitas voces, con moitas diferentes versións de pensamento, non? De moita xente que non está conforme coa proposta de Hidalgo, que é o debe principal do Depor, como xoga, como propón, como lle dominan os partidos. O a Real Sociedade outro día dalle un baño, sinceramente, durante moitos treitos. Tamén en Riazor, que é algo moi negativo. Pero é o que puña onte eu en Twitter. Hai ascensos feos. Hai equipos como Oviedo o ano pasado que ascenden co fútbol que a ti che gusta, con pouca proposta, pero tacatá 1-0, tacatá 2-1, tacatá remonta 2-3 e estás cuarto con 49 puntos. Que a mí me gusta, non, é un fútbol que compites, ti tens que competir, non é un fútbol que pode gustar máis, pode gustar menos, vai de sacar resultados. Quero decir, a maior, perdón que vou a mesturar dúas cousas que non casan como auga e o aceite, non? Pero a maior virtude do Celta deste ano é a maneira de competir en partidos máis feos ou facendo partidos máis feos. Bueno, pois igual hai que facer os partidos máis feos. O titular, para min, do triunfo de onte do Depor sería triunfo desos equipos que son campións, desos partidos que tens que sacar. Véase a semana pasada o Tenerife no Espiñedo, gañando de penalti no último minuto sen facer un bo partido. Pois é igual, quedas o rival con un futbolista menos, ti estás perdendo, eres quen de remontar, marcando Vilen Songo no treito final e Mario Soriano no desconto, pero son partidos que para estar arriba tens que sacar. Reforzan a idea, eu creo que reforzan a idea. O problema é cal é a idea, ese é o problema, que ademais onte en Zubieta houve unha boa parte, perdón que che cortei, unha boa parte do deportivismo que tamén cantou baite xa a Hidalgo. Temos tamén o propio streaming que fai o Depor enfocando o banco de como festexa Hidalgo con esa rabia, con esa patada ao balado. Creo que tamén Hidalgo, non sei, mira o que di Marcos Piedras, o Deportivo vai terceiro a pesar de ser dirixido por Hidalgo. Creo que hai creo que é irreconciliable, por moito que o Depor siga en puntuación alta e siga loitando ata o final polo ascenso directo ou polo playoff como terceiro clasificado, a relación do deportivismo con Hidalgo é irreconciliable, cunha boa parte, claro. Puntuación de ascenso. Un pouco está empatado co Castellón. Petzolano no Valladolid, ¿no? Berros de baite xa incluso celebrando o ascenso, ¿no? Está empatado co Castellón a puntos, ten 49 puntos. Claro, que queres que che diga? No, claro, vimos de Imanol lidiar, que quero decir, por favor, que o Depor vende... Cantas tempadas estivo entre segunda e primeira federación? Non sei. Vende todas esas tempadas 4, ¿no? Dominando aos seus rivais porque era infinitamente superior. Claro, pero eso esta é segunda división. Probablemente tamén este ano teña mimbres como para ser ten máis balón, sí. Para xogar máis, para facer mellor as cousas. En ascenso directo non van a estar con Hidalgo. Bueno, polo de agora están empatados a puntos, con 49 en puntuación de ascenso directo. Por exemplo, hai cousas de Hidalgo que, primeiro, as roldas de prensa son infumables, cero autocrítica sempre, son infumables. Pero despois, por exemplo, cousas que vin que a xente lle criticaba onte en redes sociais. O cambio de Nubi. No segundo gol da Real Sociedade hai un pase de Loureiro que queda a medio camiño entre Ferllo e Nubi, que se está abrindo xusto nese momento e literalmente marca para hacer o filial da Real Sociedade. E colle o tipo e no segundo tempo cambia a Nubi e mete a Arnau Comas, co Depor tendo que remontar o partido. É un cambio para sinalalo. Non sei, Nubi, que ademais estaba facendo unha moi boa tempada. Creo que é unha das noticias positivas do Depor, que sempre vive de estellos individuais, de calidade individual, de Jeremai, de Mella. Non sei, hai cousas de Hidalgo que sinceramente non comprendo. Entón, pois veremos ata onde é quen de chegar este Depor. Vamos a ver.
Vamos a ver. Últimas 7 xornadas, 15 de 21, e só perdeu contra as dous primeiros da clasificación. Contra o Racing e contra o Castellón. Entón ti van case Hidalgo, non? Dende o principio de tempada. Logo sí que é certo que... Sacadelle clips anteriores, sacadelle clips antigos este tío. Futbolísticamente, pois non está, lóxicamente non gusta. Podo entendelo, podo comprendelo. Non sei. Cuarto. É o cuarto equipo da categoría que máis goles marca. Sí, bueno, pero eso pode ser tamén por calidad individual, por aproveitar erros do rival como partido da Cultural Leonesa, que realmente decídese prácticamente a media hora de xogo. Non sei. Pero bueno, a ver, tamén había que sacalos en Jeremai tamén, que era unha baixa importante este partido. Non sei se hai moito máis que analizar deste Depor, máis alá de ver o que lle depara un pouco, porque do partido creo que quedou máis que analizado, Antón. Pois mira, polo de Cedo, non? Esta semana visita o Castellón, a Real Sociedade B. A ver que fai. A Real B que chegaba, é certo que Real B chegaba de 3 vitorias consecutivas e de gañarlle o Málaga, por exemplo. É dicir, é verdad que eles viñan nunha moi boa dinámica, pero bueno, o baño para min que lle meten entre o gol de Stoikov e a expulsión é curioso. É curioso. Sí. É curioso, pero bueno. Sí. Bueno, o Depor que xogará o domingo en Riazor ás 9 da noite, recibe o Granada, un partido... Saben, é que todos os partidos van a ser finais. Eu, de feito, eu dixenche. Bueno, puxo polo grupo co 2-1 dixen hasta logo. O sea, a sensación que temos, creo que a sensación que tíamos todos é que se perde o partido de por esta fin de semana. Hidalgo non seguía, non? No, se o perde como tal, no. Eu creo que non o botan. Eu pensaba nese momento de tanto domino da Real B e despois dun erro tan groseiro como é o do segundo tanto do filial da Real Sociedade, eu pensaba, se isto acaba en goleada, o mellor sí, pero por perder non o terían votado, eu creo. Eu creo que non o terían votado. A ver, é que o equipo segue en playoff, é que eso non... que ninguén dixo ao principio da tempada, ningún manda máis do Depor saiu a dicir que o obxectivo era sí ou sí o ascenso directo. Tamén o dixemos aquí en Figa coa Bola. Bueno, o mercado de fichaxes de inverno que fai o Depor, claro, é para apostar por ascenso directo a primeira. Creo eu, vamos. Roubas ya Ricky ao Albacete. Roubas que se entenda, que a ver se despois vou sair en Twitter aí funado, sabes? Sí. Bueno, partido moi importante. O domingo en Riazor, non só polo Depor, que ten 49 puntos, que vai a perfectamente poder rematar a xornada que ven en postos de ascenso directo, senón porque o Granada, a expensas do que fagan Andorra e Leganés que teñen que xogar, bueno, o que está claro que vai a chegar a esa xornada con 2 puntos por riba do descenso que marca o Huesca, así que tamén pois que o equipo andaluz, o cadro nazarí, que se vai a xogar a vida. Imos coa primeira federación, baixamos un chanciño, temos a clasificación primeiro, vou cos resultados en clave galega. Derbi, Ourense Club de Fútbol 2, Club Deportivo Arenteiro 0, tedes un reel na nosa conta de bueno, en todas as nosas redes sociais de Antón aí narrando pro Galicia en goles os tantos do Ourense Club de Fútbol, con esa lei do ex tamén de Martín Ochoa, e o tanto de Aimane Gelbat. Talavera 3, Racing Club Ferrol 1, co gol de penalti de Álvaro... No, co gol de... No, co erro, digo, de Álvaro Jiménez do penalti. Era o sacou fora do estadio, sí. Bueno, que o clipe é histórico. Sí. Hai que de Talavera mandou uno a Teruel. Celta Fortuna 1, Mérida 1, por certo con Manu Rivas MVP do partido no Mérida, e con un penalti, por exemplo, detido por Coque Carrillo. Tamén o gol do Fortuna foi de penalti de Hugo González. No segundo intento. É verdad, que hubo que repetilo 3 minutos parado. Atraco o Celta Fortuna, di Marcos Piedras. Osasuna Promesas 0, Pontevedra 0. Outro gol anulado, desconto Pontevedra. Neste caso moi claro, porque aí fora de xogo adiántase moito Resende nese contragolpe, nese contraataque. Gol anulado claro. Tamén hai unha acción no primeiro tempo, unha falta que non é quen de transformar Yelko, pero que lle fan a Compa, que podería ser o último home ou non mo parece, pero bueno, pouco, o sea, é normal que quedase 0-0 ese partido porque foi bastante bocata de cemento, sinceramente. Ese Osasuna Promesas 0, Pontevedra 0, e o partido do venres que comentaba antes Antón, o gol da Toupiña un pouco, non? Ese gol de Nico Reniero no Lugo 1, Bilbao Athletic 0, un partido tamén con polémica, que últimamente os partidos do Lugo tamén están cheos de polémica, e que na primeira federación é todo polémica, así que, bueno, a clasificación, claro, queda o Fortuna con 49, a 9 do Tenerife,
39, Pontevedra 41, Lugo 40, Ponferradina 39, como equipo galego, claro, Racing de Ferrol 37, Ourense Club de Fútbol 31 e Arenteiro con 24. Antón, teu turno como aspas nas bateas. Lecturas que facemos desta fin de semana. O Club Deportivo Arenteiro está, eu creo que non desaoficiado porque está a 6 puntos, 7 puntos da permanencia, pero sí que ten as cousas moi difíciles porque teño a impresión de que saca sempre os mesmos 11 Jorge Cuesta porque non hai máis. E claro, así é moi difícil competir sempre porque volve a estar en unha xeira de 3 derrotas consecutivas e porque ao fin e ao cabo perdeu diante dun rival directo como o Ourense Club de Fútbol, que pola súa parte respira. Que sí que é certo que na casa ten un calendario moi complicado e fora é un dos equipos que menos puntuación leva como visitante no que llamamos de tempada, pero que na casa os rivais que ten nas vindeiras xornadas é Racing, Ponferradina, Lugo, son rivais importantes de moito nome, e está aí marcando a permanencia o equipo de Dani Yasser, que, como digo, só suma como local, como visitante o único triunfo que foi en Espiñedo e algún empate aí en Zamora, en Cáceres, penso que tamén empatou. Subindo na clasificación, o Racing 11º. Chama moitísima atención o Racing 11º a estas alturas de tempada. Chegou Romo, tal, non sei que, sí que é certo que hai unha igualdade tremenda na zona media da táboa clasificatoria, dende Lugo cuarto con 40 puntos, ata o Racing 11º 37, están todos en un partido, pero chama moito atención. E o Lugo, ao fin en playoff, cuarto, con esa dinámica cara arriba, esa frechiña para cara arriba de que ata as toupas entran, de que lle anula un gol tamén ao Bilbao Athletic no desconto. O Pontevedra, que sigue sumando, que está un pouco, non sei ti que pensas, pero nesa dinámica tamén da primeira volta, que tivo moitas semanas sen gañar, pero que empataba, que sumaba, que perdía pouco, tal. Creo que está outra vez nesa fase da primeira volta, na que se quen de sair desta fase, pois sacando un par de triunfos consecutivos. De novo creo que vamos vai a ver como se pode distanciar dese grupo de equipos que veñen por detrás. E o Celta Fortuna, mangazo esta semana, non lle vai a dar para pelexar co Tenerife, penso eu, pero bueno, é un posto espectacular, é unha puntuación espectacular para o equipo de Freddy Álvarez. E se vemos a semana que ven, Arenteiro recibe o Real Madrid Castilla sábado 4:15 da tarde en Espiñedo, o Lugo que a mesma hora visita ao líder ao Tenerife. Temos un Guadalajara Celta Fortuna domingo ás 4, a mesma hora en Pasarón Pontevedra Unionistas, e ás 6:30 Baracaldo Ourense Club de Fútbol pechará a xornada o domingo 8:30 da tarde. Manda narices, Primeira Federación, domingo 8:30 da tarde, Racing Club Ferrol Cacereño. Schulz, estaba Montoro, Vidorreta e o Central Novo vendo o Pontevedra B e logo a Presi rompendo a cabeza por esta xeira mala. Marcos Piedras, duda, podese xogar de noite en Espiñedo? Pola luz refírome. Bueno, non sei. Sí, porque, bueno, a ver, xa non é que esta tempada houbo venres das 8:30, sei o que che preocupa, que non sei como ides facer pa chegar dende Lión o xoves ao estudio de TQHT a narrar o venres o partido. Irán o Espiñedo. Pues si son capaces. Supoño que coincidiremos, non sei, pero probablemente xa non é que valga a luz para partidos de Primeira Federación, senón que, bueno, por exemplo, partidos de Copa do Rei, Arenteiro Valencia, Arenteiro Atlético Madrid, foron ás 9 da noite. Por lo tanto, luz de sobra. Sobre o Pontevedra que comentabas, lía Tinto Barrantes esta fin de semana, tuiteiro de referencia, sempre o menciono, fica coa bola, bueno, a súa conta de datos PCF tamén. Decía, só un gol en todo febreiro e foi de falta directa, casualmente dende que Tiago rompeu o cruzado e ante os actuais 4 últimos 6 empates e unha derrota. Non creo que todo poida justificarse coa ausencia do Ourensán, pero volvemos a ser un equipo bastante plano. Xa o comentamos aquí, creo que o Pontevedra en certos treitos de primeira volta sobrepuntuou e pode que agora este vivindo a realidade. E outra cousa máis, hai unha falta de gol evidente, hai unha falta de que a xente que non é compa aporte máis goles a este Pontevedra, en xeral, segunda liña e extremos, e o vindeiro partido antinonistas non está a compa. Así que veremos. Non está a compa. Así que cuidado
Cuidado porque sí, é certo que sacas empates, é certo que non perdes tal, pero apertouse todo moitísimo. Esa vantaxe que tiña o Pontevedra antes co playoff que lle permitía ilusionarse tal e cual, pois agora Bilbao Athletic, Mérida e Castela están con... Eso é relativo, quero che decir. Ok, a vantaxe, vale. Na xornada 26 había algún Granate que a principio de temporada pensaba estar terceiro. Non me malinterpretes as miñas verbas. A tempada é histórica e tremenda e cos mimbres que lle deron a Rubén e a Adri Abalo están facendo un traballo espectacular e permiten agora este nivel de exixencia. E como permitiron, grazas ao seu bo traballo, este nivel de exixencia, agora, porque ti me preguntache que se seguía puntuando, que se seguía... Pois para min está con ese puntiño de que lle falta un chisco en canto a gol, en canto a proposta, de volver a ter ese que saia todo, ese ter dúas oportunidades e marcar 3 goles. Entón, como se apertou todo, pois bueno, é máis difícil en canto as ao porcentaxe, por exemplo, que lle dan certas aplicacións de que equipo se vai meter en playoff e cal non. Pois creo que o Pontevedra baixou un chisquiño as súas probabilidades no estatístico, no teórico, que logo é fútbol evidentemente, de quedar en playoff porque se apertou todo moitísimo e porque o Pontevedra non é tan brillante como foi durante moitos treitos da primeira volta. Simplemente ese análise. Que non xogue máis Resende non se entende, di por aí Schulz. Baixamos a segunda federación? Ou queres algo máis da primeira? Non, baixaremos. Baixaremos, Carmiño, abra a porta. A segunda federación que deixou a Sarriana 3, Unión Deportiva Ourense 1, Bergantiños 2, Fabril 2. Tamén tedes un reel espectacular que fixo onte Antón Vieites narrando po Galicia en Goles, con ese gol de RNX Foto capturado polas cámaras de RNX Foto, golazo de Quique Fernández no engadido para empatar po Fabril despois do 2-0 do Bergantiños. 2-2 quedaron finalmente nas Eiroas. Ávila 2, Coruxo 1, e iso que empezou gañando Coruxo co gol de Santos Fonterigo. Xa está, non? Ou hai algún máis? Xa está, porque houve 2 derbis, así que non hai máis equipos galegos. Sí que hai que comentar que o Oviedo Vetusta, tamén co empate do Fabril, el líder gañoulle 5-0 o Salamanca e marcou 2 Lucas Santañón, así que semana fantástica para o Santañón. Debutou Andrés co primeiro equipo do Celta e Lucas Santañón marcou 2 goles, un ao que lle debemos, Antón, por certo, moitas aparicións no 11 galego, pero pois é o que ten. 5-2, vale, pois pensei que era ian 5-0, creo, porque eu vin o resultado e despois creo que foi 5-2, non o sei, falo de memoria. Fabril 50, segundo clasificado a 2 puntos de Oviedo Vetusta. Coruxo que segue en playoff 41 puntos, a 2 da ximnástica segoviana e 2 por riba do Numancia. Unión Deportiva Ourense 38 puntos, Sarriana 28 e Bergantiños 35. Sarriana a un punto de sair do descenso e empatado a puntos co Valladolid Promesas, que agora mesmo, que agora mesmo está en posición de non me deu tempo a mutearme. De play out. Sí, 5-0 o descanso, di Schulz. Así que non sei que queres comentar aí do derbi das Eiroas no que estiveches, da Sarriana Unión Deportiva Ourense. Do derbi das Eiroas e da Berorril, pouco máis. O Bergan gustoume moitísimo. O Fabril tirou de fe e de orgullo e da pelota parada para empatar o partido. É un punto moi importante para Fabril para seguir meténdolle presión ao Real Oviedo Vetusta, e o Bergan ese punto que o deixa en terra de ninguén. Creo que se chega a gañar podería mirar moito para arriba. Agora ese empate pois ten que estar tamén pendente polo que ven por abaixo. E do outro derbi, a ver, temos que contar co Golea. Sí, a ver, primeiro hai que contar o fútbol. E o fútbol é que gañou a Sarriana por 3-1 cun recital de Edu, que marcou 2 goles, o ex do Gran Peña e do Choco. Así que eso é o primeiro. E despois si, o volea, houbo cánticos cruzados, a Sarriana berraba Ponte Ourense, e os da Unión Deportiva Ourense responderon Seica, presuntamente, como se soe dicir, con berros de a terceira. Borja Fernández mete unha rajada criminal en rolda de prensa despois de perder, hai que dicilo, despois de perder o partido. A primeira resposta, en canto lle preguntan polo partido, é o primeiro que quero dicir é tal. Porque supostamente a Sarriana... No, supostamente non. Eso non é supostamente. Eu non o sei, eu non estaba ali. Creo que ti tampouco, por eso é supostamente. Eso é verídico.
Pois o que pasou, pois que conto a ti, entón. Se tes tanta No. información, conto a ti. No, en teoría, non o sei, segundo Antón Verídico, pois non deixaron entrar a cámara do club do Unión Deportivo Ourense o campo da Ribela, non entendo moi ben por que motivo. Tamén sei que había unha serie de invitacións xa palabradas e finalmente pois tivo que pagar 18 euros, que non é pouco, xente da Unión Deportiva Ourense. Non sei se houbo algunha lea máis, pero un pouco que xa viña quente o partido por ese tipo de cousas que non deixaron, como quen di, traballar a gusto os profesionais da Unión Deportiva Ourense. Bueno, e despois o partido tivo que tivo, gañou a Sarriana, houbo eses cánticos entre as dúas afeccións, e Borja Fernández deu bastante cera na rolda de prensa. O tema, estou pensando a ver canto me quero mollar. O tema das entradas, polo que eu sei, eran 5 entradas. 5 chama entradas. Eu dixenlle a unha persoa antes de empezar este directo que non nos íamos meter moito na lea, pero foi Antón Vieites, colleu a vía rápida, dirección Cambre, e nada, meteu sexta e o carallo 29, pois nada, dalle, adiante con todo. Básicamente, polo que sei, houve 5 entradas que creo que unha vez rematado o partido, esas 5 invitacións, que en teoría eran invitacións, estaban sen pagar, non sei que, non sei canto, houve esa reclamación, que 18 por 5 son 90 euros. Tampouco son 9.000. O sea, perdes os 3 puntos e cando saes do partido di 90 pavos que non pagastes estas 5 entradas, non? Un pouco así. Creo que sí que foi máis ou menos así. Creo que tamén houbo despois... Ves, pero ti dis creo, dixen supostamente, ofendicheste moitísimo. A ver, pois pero é que nós non estábamos. Podemos contar o que nos contan, pero eu nunca vou poñer a man no lume por nada que me contan. Xa cho digo eu, vamos. Prefiro decir supostamente curarme en saúde. O das entradas é verídico, eso das entradas é verídico. Agora, que eu vou a contar é que creo que houbo chamada de perdón dende a Sarriana Unión Deportiva Ourense pasadas horas por estas 5 entradas. Creo. Eu que ia dicir tamén que no creo no suposto que estamos comentando, igual nos falta outra versión. Igual que onte, por exemplo, no Galicia de Goles, cando estábamos narrando o partido, contáronse eses berros de a terceira por parte dos aficionados do Unión Deportiva Ourense e non nos faltábanos, mellor dito, a outra parte. Por que veñen eses berros? Porque a xente da Sarriana, con o cheo da Ribela, estaba berrando Ponte Ourense. Entón, pois, contestación, resposta. Hai que saber as dúas versións sempre. Como nos estamos empozando aquí cando poderíamos falar de Edu, que marcou 2 goles e xa está, que lle robamos a aparición no once galego e seguir co seguinte. En definitiva, que son cousas que quedan aí, ¿no? Pero que faga o Salamanca, pues vale, ¿no? Quero dicir, sabes lo que vas. Que faga Sarriana. Non teño unha opinión formada sobre iso. Adri Barreca, fútbol, exactamente. Imos falar de fútbol. Imos falar de fútbol. Do fútbol? O que dicías, o que a Sarriana foi moi superior, que a Unión Deportiva Ourense prácticamente que non compareceu no partido, especialmente na primeira metade que foi malísima. Moi boa da Sarriana. E no segundo tempo, lógicamente, xa co 3-0, pois chegou o gol de Josef para recortar diferenzas, pero... Josef que marca sempre, o terceiro de Arona Sané na Sarriana, ademais dos 2 de Edu, creo que a Sarriana mereceu gañar. Tamén é certo que xa merecera gañar na mala xeira da Sarriana algún partido máis dos que gañou. O Viana. Por exemplo, incluso... algúns con polémica arbitral que xa comentamos e xa escoitamos tamén a algunha rajada que outra que meteu Dani Jiménez, pero bueno, precisaba gañar a Sarriana polo civil ou polo criminal. Volvemos a ver a clasificación, está un puntiño, o sea, está aí a cousa, a ver que pasa. Confías máis, entendo que confías máis na Sarriana que no Arenteiro, primeira e segunda federación. Non digo só pola puntuación, senón por sensacións. Sí, pode ser. Seguramente, tamén por puntuación. Oxalá, porque significará que non hai arrastre. Arrastre non vai haber. Porque vai extender o galego do playoff.
Correcto. Toma aí, veña. Ala. Correcto. Os paxaros e as escopetas. Bueno, algo máis da segunda federación. O Coruxo con ese gol de Santos Fonterigo. Tedes o Bergantiños Fabril no ril das diferentes plataformas. E pouco máis. Creo que imos xa coa terceira. Repasar calendario esta fin de semana, que básicamente Deportivo Fabril, Rayo Cantabria, sábado ás 5. Pois teñe que facer un favor o Fabril ou a Sarriana gañando o Rayo Cantabria. Sería importante. Sí, veremos tamén, bueno, supoño que Viren segundo non creo que xogue, e menos despois de marcar co primeiro equipo, pero bueno, ao ser Fabril sábado, Depor o domingo, veremos o que pasa nese tema de convocatorias, de cantos poden estar disponibles para Manuel Pablo. Temos tamén temos tamén Real Ávila Sarriana sábado ás 6, para o domingo ás 5 da tarde Burgos Promesas Bergantiños, Coruxo Langreo e Unión Deportiva Ourense Real Oviedo Vetusta. Imos coa terceira. Non estás preparado, Antón. Liches WhatsApp, en xeral. Lin o guión. O guión e WhatsApp. Non te chegou ningún WhatsApp a ti. A min chegou un WhatsApp. Estou flipando. Bueno, ¿De qué? polo de agora, polo de Polo de agora, a terceira que xa ten todos os partidos ao completo, xa ten o mesmo número de partidos, 22. Todos os equipos, os 18 da terceira, porque esta fin de semana, aproveitando que había esa Copa das Rexións UEFA, Cambados e Compostela xogaron en Burgáns o partido adiado polo aquela xornada do temporal da xornada 20, co Cambados en Noel Chaves, e aínda así 0-0 no marcador. Cun pouco que contou Beroquis no Galicia en Goles, e tamén vendo o resumo do enxogo, pois o certo é que Cobo salvou o Compos, que é certo que tivo algunha ocasión, por exemplo, abaixo a esquerda, xa no segundo tempo, Antón Guisán de un centro que se embelena despois de petar nun defensor do Cambados e que case vai para dentro, pero as ocasións máis claras tivo o Cambados. Dieguito Iglesias tivo dúas moi claras, arriba a dereita coa testa marcha Rentes do Pau, e a falta do segundo tempo que tamén sae moi preto do Pau, e creo que a máis clara, parada de maior mérito de Alex Cobo, é a primeira arriba a esquerda, parada de Cobo Alberto Lago, nun rexeite aí, pedían fora de xogo os defensores do Compo, xogou Uzal de central, por certo, e o disparo aí a medio a quemar roupa e saca unha boa man o Lobo, Alex Cobo. Boa tarde, pensei que xa eran as 9. Non, é que non hai 11 galego e adiantamos un pouco. Pois o que me acaba de chegar a WhatsApp foi que non sei como afrontar isto, Antón. É que por aí coméntase por aí no aire que poderían destituir a Secho do Compos. A min pareceme rarísimo, pero é o que me acaba de chegar o WhatsApp, que se comentou por aí en certos adestramentos. Entón, Operación Jaula. a min pareceme rarísimo, pero rarísimo. Entendo a exixencia, entendo todo, pero volvemos a perder a clasificación. O Compos está con 46, 3 por riba do Arousa aínda. O Compostela adestrou hoxe, non? Creo que sí, non? No, pero non no adestramento do Compos. Xa. Poño en barbeito a información, pero só digo que me acaba de chegar o WhatsApp. Despois, evidentemente... Con isto, fixen un xogo esta mañá. Bueno, un xogo. Simplemente, clasificación, Compostela 46, Arousa 43. Sabemos as dinámicas de ambos os dous. Quero que me pares cando penses que o Arousa pode perder un partido. Vale? Vale. É un momento que meto o calendario, pero bueno, o primeiro desta fin de semana é Noia Arousa. Noia Arousa, pode perder. A ver, é que por poder pode perder. É así, tío. É así, fútbol. Vale, veña, vale, va. Gaña Arousa, vale. Quitando que isto é fútbol, vale. Teóricamente, vale, na teoría. Arousa Atlético Arteixo. Oso duro. Pero oso duro, sí, pero... A ver, facemos ao revés. Ata onde queres chegar ti? Ata que partido queres chegar ti? Digo, Arousa Viveiro. Segundo Antón gaña tamén, vale? Montañeiros Arousa. Segundo Antón empata. E logo ten Arousa Somozas e Arousa Racing Club Vilalbés, que un dos dous, o lógico é que pinche xa, porque... Queda unha chea. Dani, grazas por ficar coa bola. Forza Atios, que coido que... Senón é unha xeira histórica. Esta fin de semana miramos noutro bando. Boa tarde de Atios. Viche como adiviñei? Sí. Era do Atios. Polvorín Compostela.
Que? ¿Qué crees? Podo seguir, Compostela Londres. Buf, cuidado. Na casa gaña o Compos. Vale. Nada, simplemente fixen ese xogo, digo, vai a calendario que tengo Compos. Pero tamén o Arousa, non? E que a terceira o calendario... O sea, ao final o Compos empatou co Cambados, perdeu co Barco, perdeu co Silva. Creo que o problema do Compos, en canto a resultados, non está sendo o Racing Vilalbés, o Alondras, o Arousa. Non escoitamos agora, quedache en silencio. No, que eu estou tranquilo, digo. Ahora. Estou tranquilo. Claro, ti como tes as dúas versións, a do o Compos No, ascende non sei cando, e o Arousa vai pelexar ata final co ascenso directo do Compos. Falando como compostelanista, estou tranquilo. Mais 3 sobre Arousa, queda un montón. Teño toda a confianza do mundo, o Compos ten un equipazo. Ten vantaxe, ten o golaveraxe a favor, obviamente queda a volta na lomba, pero bueno, eu sorprenderíame moitísimo deshecho. Non entendería para absolutamente nada. Compos, O do Compos é un bache puntual. Básicamente, vamos a ver, é que eu estou completamente en Valdeorras, perdes o teu primeira e ademais, a ver, para a xente que se está incorporando, que parece que estamos crecendo en números dende que dixemos iso, chegou un WhatsApp aí de hai rumores de que Secho non vai continuar. Non sabemos nada máis, non é nada oficial, por suposto, pero digo que nos estrana moito, principalmente porque con algún bacheciño, con estas dúbidas do xogo, con estas dúbidas dese contra os de abaixo, non sei que, eu pregunteillo a Secho no Galicia en Goles esta fin de semana despois do 0-0 en Burgáns. Co Bergan tamén había a mesma exixencia e as mesmas dúbidas. E tamén había esa teima de que eu lembro 11 galegos de aquel Bergan Gran Peña man a man en que o Bergan non entraban os xogadores. Hai ruxe, pero máis baches ten a estrada logo que 540. Tuxé. Quero dicir que xa logrou un ascenso dese tipo, un ascenso de ser o que ten a obriga 100% de ascender, xa o logrou Secho. Entón, que sentido ten botalo a 2 de marzo? A Unión Deportiva Ourense non tivo bache e ascendeu de calle. Pois claro que tivo. Sí, pero eu o que digo, Por iso digo, que non teño a tranquilidade, hai un alarmismo desbocado. Raúl Liñares, tío, dá cara, Raúl Liñares, que ten unha cruzada aí co mal que xoga o Compos, miña nai. A fío por semana. Joder. Bueno, no me busques. No me busques. Porque No me busques. Alarmismo desbocado. Probablemente moito alarmismo desbocado sen ver os partidos. Por tanto, xa é a cúspide da coroa. máis 3, que sí, que é o segundo peor líder dende que existe a terceira federación. É líder, non? Vale. Pois xa está. Que problema hai? Agora hai, nun mes, porque temos xornada intersemanal o 19 de marzo, o festivo, o día do pai, non? E temos xornada intersemanal tamén na Semana Santa. Quero dicir, temos un mes de por iso Altón non vai a León comigo, cajo en tal. Un porrón de partidos. Por tanto, perdes fora da casa cun barco en Xeira, perdes na grela. Bueno, a Xeira do barco empezou contra o Compos, realmente. As 5 seguidas. Do barco empezou contra a Pera, que déixame acabar a mensaxe. Perdes na grela aínda que este abaixo e empatas fora da casa co Cambados. Creo que o problema é máis de xogo que de resultados. Vas a León, Anxo? Non o creo, oxalá, pero Antón non ven comigo, está complicado. Continúa, perdón. Perdes en Valdeorras porque non te apetece xogar. Porque está nevando, levas toda a tempada... saca o látigo, veña, saca aí, me cajo en tal. Levas toda a tempada sen perder e deixas de ir un partido, pero que vamos a ver, eso pasa en todos os equipos. E non pasa absolutamente nada. Non pasa absolutamente nada. E xa está, sigue sendo líder, e vas a ascender. Dito isto... ¡Jatalim! Apareceu! Boas tardes, o Compos neste mes de marzo é clave, pero has hecho estado esperando moita xente. Teño outra bomba, Antón. Antes de nada, dito isto, vale. Teño un debate que se queres abrimos, que non é debate, que penso 100% que se o Compos non ascende directo, logo non ascende en playoff. Así como se o Arousa non ascende directo, logo sí que vexo capaz de ascender en playoff. Pois é o revés, O Compos se xoga playoff, vai ti... Bueno, o sea, eu creo que van a estar... Eu creo que vai haber unha presión engadida.
e unha tensión extra en San Lázaro, no ver o Boquete. Soa Luisito, non. Pero a mesma persoa, o mesmo WhatsApp, mellor dito, que chegou antes de que Secho out, hai rumores pero nada oficial, acaba de mandar outro e di suena Manu Rodríguez. Entendo Manu Rodríguez Morgade currando agora no Ourense Club de Fútbol. No. ¿No? No. Manu Rodríguez, entendo Manu Rodríguez o Manu Rodríguez o exxogador do Compos. No? Non o sei. Eu entendo que sería... Bueno, non sei se Manu Rodríguez Morgade, ex Club Deportivo Lugo, ou Manu Rodríguez, que estivo de axudante de Rubén Domínguez no Ourense Club de Fútbol. Hai dous, macho, pon o segundo apelido. Vale, sí, Manu Rodríguez Pérez. Sí, xa Vale, sei que... O que xogou no Ourense Club de Fútbol, dis. Sí, Tamén. no Compos. Sí. E que tivo... Quen fora que... No, ten razón Bol que ten que ser ese porque Morgade está de director deportivo, bueno, de axudando aí, no. Quen fora que tivemos unha conversa con el que non o quería Manu Rodríguez Pérez en categorías inferiores. A mí sóname, Ni idea. 100%. Sí. De Moraña. Pero bueno. 4 máis 2 partidos en playoff do Compo sería moita presión. Sigo dicindo que vexo nun playoff, vexo máis opcións de ascender en playoff o Compos que o Arousa. Sigo dicindo, máis co dos últimos anos do Arousa, que parece que empeza mal, chega con casi opcións de pelexar ascenso directo como o ano de Luisito, aquel Bergan deshecho tamén, e despois no playoff ten partidos, é certo que tamén lle tocou, rivais duros, pero e que nun playoff son todos. Eu vexo máis opcións ao Compos nun playoff por calidade individual, incluso por pezas, por madurez de cada dos xogadores. Fica caola. Chicharro de Álvaro Peral 17 Bueno. por toda a escada. Grandes, di aí Tofemán, Álvaro, moitísimas grazas por apoiar o proxecto de Fica Caola. Por centrarnos ata aquí, un sí, pouco ata aquí. no que non é o Compos, simplemente tocar pola parte baixa da tabla clasificatoria. Pero se non houbo terceira, que vas tocar? Pero Cambados, que empatou, son 20 puntos, 20 puntos. 20 puntos Cambados, 18 Silva, 17 Noia, 15 Barbadás. O Ibeiro ten 27, creo que eses 4 abaixo son eses 4 abaixo. E claro, aí vai estar pendente do posible descenso da Serriana para que baixen os 4 en un subo galego playoff ou que se poda salvar un. O do Cambados, e falámolo tamén con Pénjamo no Galicia en goles, é unha auténtica animalada porque está fora do descenso, pero é que leva sen gañar un partido dende o 16 de novembro 2-0 ante o Alondras. Pero que o Cambados, en 22 partidos que van, puntuou en 14. Xa. En 14. É o equipo que máis empatou de toda a terceira federación e iso sérvelle para estar 2 puntos por riba do Silva, pero é unha animalada. Sobre todo unha animalada que o equipo non caia, porque por moito que puntúa en 14 partidos, se non gaña, é esa sensación de pois non gaña, parece que non saen as cousas, que non sei que, pero aí está, fora do descenso, se non hai arrastre, o Cambados que vai estar un ano máis na terceira, evidentemente queda moitísimo. Incluso Barbadás se pode enganchar. Gañando 3 partidos de 22 é increíble que este fora do descenso. Aí quería chegar eu. A de Barraca o Alondras dende que xoga en Moaña é unha locura, verdad que sí, que está moito mellor o Alondras, que está en playoff quinto con 33 puntos. Ata aquí a terceira, lembrando Calendario. que me chegou un WhatsApp no que di Secho out e que soa Manu Rodríguez. Bueno, o calendario desta fin de semana... Digo porque, perdón, xa che deixo, perdón, a última. Se despois o vedes por aí por Twitter, sacade o clip e poñedello. O sea, aquí chegou o WhatsApp primeiro. Digo, por se despois hai unha bomba ou un non sei que, vale? Veña, continúa. Calendario desta fin de semana, horarios confirmados, sábado 5 da tarde, Racing Club Vilalbés, Atlético Coruña Montañeiros e 5:30 Atlético Arteixo Viveiro. E para domingo 5:30 Noia Arousa e 5 Barbadás Somozas. Fora diso, horarios en confirmar. Céltica Cambados, bo derbi do Salnés, ¿no? Do Salnés, sí. Sí, ¿no? Bueno, da zona, ¿no? Mais ou menos. Repíteme. Céltica Cambados, derbi. Derbi da do zona. Salnés, claro que sí. Do Salnés, sí. Silva Boiro, bo partido na grela. Gran Peña Barco, Polvorín Compostela
E a Londres Estradense. Julia Coejo, épico partido de Cambados e Compostela, efectivamente. Épico partido. No, épico porque levamos media hora falando dun 0-0. A ver, é que hubo unha bomba aí. Bueno, en fin. Outra bomba. Bombazo que non vai pasar. Vamos a deixar de utilizar a palabra bomba, non? Por si acaso. No. Esta persoa que tiña aquí ao lado onte díxome canto se pode falar da suposta terceira guerra mundial mañá no directo de Fica coa bola. E quen tes hablado? Quen tes ao carón? Imaginaste que parece alguén. No, no outro lado. O sea, aparece. Ahí. Vamos a non pensar quen Bueno, imos co preferente, imos cos goles, que é onde máis goles temos, onde máis salsa temos que ver un H de resumos. Sí, a verdad que levamos aquí unha hora falando e claro, pues, agora dinamismo, agora sí. Va. Agora fútbol, imos coa clasificación da preferente norte, por arriba o Lalín que colle 10 puntos de vantaxe ante fiabilidade da fonte. Veña, dá unha porcentaxe. Agora ven a salsa. Que porcentaxe? De que pase o que me acaban de dicir? Pero por confianza propia, moi pouca. No te fíes un carallo. Aí pon confianza da fonte. Nada. Unha cousa é que a fonte sexa fiable e outra que poida pasar o que me está contando, que me parece... Fonte Cibeles, ¿no? Exactamente. Fonte Comic Sans, claramente. Pero bueno, aí está. O WhatsApp chegou, teño que contalo, é o que hai. Decía Lalín que colle 10 puntos de vantaxe, que se me vai o micro fora. Perdón, aí está. Os do Negreira siguen sen internet, que magos son, non velos por aquí. 10 puntos de vantaxe collo Lalín, que venceu 1-2 ante o Dubra, e iso que Borja Gándara empatou o partido no 61 despois do gol de Lois Varela no 17. Josema Carballude marcou no 71 o gol da vitoria 1-2 ante o Dubra, que chegaba logo de 5 vitorias consecutivas. Lalín 58, perdeu o Negreira no campo do Santirso 2-0, gañou o Santirso queda con 44 a 4 do Negreira. Ordes 41, que perdeu co Ribeira por 3 goles a 1, o Ribeira sae do descenso, malia a vitoria do Dumbría 27, Sigüeiro 27, Cidade de Ribeira 27. Gañou o Val, agora o comentamos. Pol 2, Betanzos 1, Paiosaco 3, Maniños 0, quinta vitória consecutiva do Paiosaco, que ademais firmou a Vivito, dixemos la semana pasada, ollo co Paiosaco, que leva 5 seguidas o equipo de Iván Sánchez, está a un punto xa do Betanzos, que perdeu ante o Pol, tamén o veremos agora, e tamén Dumbría 1, Miño 0, ese foron os resultados, e agora temos que ver un pouco o máis destacado desta preferente norte, comezando por lo que acabamos de comentar, que é a vitoria do Santirso. Antón, o equipo de Fabio Rodríguez Dacal, facendo un partido moi coral, con moitos nomes moi destacados. De haber 11 sería complicado destacar algún. Gañou por 2-0 o Negreira, entón. Sí, tes máis información dese partido. Creo, penso eu. Sí, pero bueno, mandeicha para que capitanearas ti, vexo que non fixeche un pouco... No, se eu liga mensaxes, pero liga mensaxes, había que poñer a avión, pero fixemos o partidazo todo o equipo, marca Denis os 2 goles, veremos agora, o primeiro de penalti que lle fai Ángelo Arrachón, o segundo pase o espacio Segade, leva o porteiro, despois mete a Cases en moito ángulo, partidazo... Que vamos a poñer o vídeo, tampouco... ¿No? Aí están os goles. Hai que destacar tamén a Cristian Rey, que recuperou 1000 balóns, e tamén o partido de Lago e Gamallo, os centrais que estiveron moi ben, que tiveron a... Pase ao espazo. Parece que esa tranca Denis, mira. Sí, é un golazo, Pase de Segade ao espacio, canea o porteiro. Toca o balón ao porteiro, non? Queda aí algo morto. A da cuña, sí. E a volea é espectacular, e sobre todo cortei o vídeo, pero co 2-0 os xestos dos xogadores do Negreira son de resignación, abatidos, non están ben as cousas no García Calvo, que estaban aí co Larín, e agora claro que están a 10 puntos. A cousa non é que estén a 10 puntos, é que se xa das por descartado o ascenso directo, é que volvemos a velo, é que Ordes está nunha mala xeira e aínda así mantense en playoff, pero Santirso está con 44 puntos. Perder un segundo posto de cara a un playoff é importante. E volvemos ao mesmo. Hai que lembrarse de que o Negreira foi segundo ano pasado e perdeu contra o Cambados quinto na ida, na ida e na volta non ascendeu. Sí, e volvemos ao mesmo que xa dixemos o ano pasado. Cadro de xogadores relativamente curto do Negreira, por tanto, un playoff chegar canso a esas últimas datas. Eu penso que ten 2 meses para preparar un playoff.
Porque a 10 puntos non vas a ascender directo. Tes 2 meses para preparar un playoff. Tes a experiencia do ano pasado. Ata certo punto é lóxico, porque o Negreira xogou esa previa da Copa do Rei, xogou a Copa do Rei, tivo partidos en 3 semanas, etcétera, etcétera. Entón, bueno, creo que igual era exixir a nota de honra, pelexar o primeiro posto con todos estes partidos en 3 semanas, non sei. Non sei. Sobre todo porque na análise do Negreira hai que ter en conta a xeira do Lalín. Que esa é a cousa. Porque o mellor se o Lalín non levase a xeira que leva, o Negreira, por moito que tivese ese bache, pois seguiría tendo moitas opcións de pelexar o ascenso directo. Que pasa? Que o Lalín non perde partido dende sabe deuscando. Dende que gañou o último Cambados prácticamente, dende novembro, non sei, xa non sei nin cando, porque como para facer a conta dos puntos que leva Dani Méndez e Coqui dende que colleron o Lalín. Temos máis, por exemplo, a vitoria do Val, que tamén hai que destacala, porque levaba tempo sen gañar o Val, e foi quen de lograr unha vitoria importante, Antón. Sí, importantísimo nesa parte baixa de clasificación. Imos ver o resumo. Por certo que hai unha cousa que quero decir é que... Bueno, non vou decir. Este é o primeiro gol de Alex Casteleiro xa na segunda metade. Male que non... Hai unha cousa que quero decir, bueno, non o vou dicir, pois nada. No, básicamente que os árbitros teñen un traballo moi difícil, pero creo que a cousa máis sinxela que teñen que facer é apuntar en que minutos son os goles. Vale? Porque o gol de Casteleiro na segunda metade igual no 70 e no acto aparece no minuto 27, volvíme absolutamente tolo para topar o gol. Ata que me vin todo o partido de repente, gol. Na segunda metade, vale, guai. Gracias, por favor, sabes, non é tan difícil. Este é o segundo gol que tampouco corresponde no minuto do acta. Este é un golazo, mira como controla co peito, pam, para dentro. Cuidado, este é un golazo. Vaya con viña, E o terceiro, bueno, imos ver a repetición do segundo, que como digo é un golazo. E o terceiro, a asistencia é unha auténtica maravilla. Para pechar o partido, tampouco se corresponde no minuto do acta. Por si tiñades dúbidas. ¡Saca o látego! Mira. Oi, cuidado, gustándose, Gustándose, había que gañar e gañou, sí señor. Sí señor. O Val, cos 2 goles de Alex Casteleiro e este último de Alex Alonso. Cuidado, Recital o 3-0 en Sinde ante o Burela. Algo máis do Val? Nada, perfecto. Os que sí están montados xa por TV.gal, por suposto que podes ver aí os partidos completos, ademais algúns con narradores, etcétera, é maravilloso. Pois imos pinchalos, se fago así, están pinchados, verdad? Correcto. Sí. Vale, pois imos ver primeiro este Sigüeiro 3, Sofán 0, o resumo que xa está feito polos amigos de TV.gal. Aí está, este é o que narra Eiron. Eiron, perdón. É que en Instagram non hai tils, claro. Pois aí está, vitoria por 3-0 do Sigüeiro ante o Sofán. Este é o primeiro, un auténtico golazo de Saúl Amoedo, cuidado. Sí. Vaya chirlo, espectacular. Ocasión para o Sofán. Epa. E cos puños. Roubo alto, este o segundo. Gol de Lucas González, no 36. Boa presión arriba, un pouco... Boa definición tamén, liada aí. Mira esta falta, O Chan. Ai. Arriba. Ocasión para o Sigüeiro. Primeiro tempo aínda, E chegando o descanso. O terceiro. Mira, había que tirar as liñas aí, O descanso non. Chegando ao final, Alberto Fraga no 90. Había que tirar as liñas aí, Pero bueno, boa triunfo. Sigüeiro 3, Sofán 0. O Sigüeiro que, lembremos, por ver a clasificación, o Sigüeiro que, lembremos, está con 27 puntos nese triplo empate entre Dumbría e Cidade Ribeira. E o Lalín dende o partido Sofán, primeira volta non perde, case nada. Cuidado, case nada. E temos agora que ver o resumo, precisamente, nese triplo empate do Dumbría, que venceu por 1-0 ante o Miño. E, por certo, no Miño hai que mandar unha aperta xigantesca a Adri Vilela, que rompeu a tibia nunha desafortunada acción de mala sorte ante o Dumbría neste encontro, e que, polo que nos dixeron, foi operado esta mañá, así que confiamos en que saíse todo ben. E unha aperta dende aquí a Adri Vilela. Entón se fago así, efectivamente temos o resumo de TV.gal do Dumbría Miño.
que non sei por que foi pa diante agora. Aí, aí está. Nese triplo empate e o miño de Rubén Lozano, que se non me trabuco segue sendo o máximo artilleiro desta preferente norte. Sí, bueno, lleva Alberto Freire 16, Rubén Lozano 15. Pues entón... Así que Rubén Lozano en 15 en 20 partidos, Alberto Freire 16 en 23. Mentres que Eloy Ferreira leva 13, con 12 Iván Amor, con 11 Denis. E aí está un pouco a clasificación polo Pichichi, ¿no? Ese era o gol de Javier Souto, que creo que é Mazinger o seu alcume, se non me trabuco, no 41, primeiro remate coa testa, despois no rexeita acaba marcando o gol partita, o gol da vitoria do Dumbría ante o Miño no Conco. Agora fago así, xa estamos onde queríamos estar, falta entón que así, perdón que a realización son autodidacta de YouTube e a veces cústame. Que foi de Cristian Liñares Brandón. Está soando algo, vale, isto. Pois Cristian Liñares está... Link. Ia dicir no Lalín, sí, no Lalín, claro. Pichiche da preferente norte ano pasado había fichara por o Lalín. Eu creo que sigue no Lalín, ¿no? Sí. Non sei, déixame comprobalo, pero... No, este fin de semana non aparece. Pero sí, vamos, xuraría que sí. Sí, o sea, en la preferencia non xoga nada, di. F5, di Jatán. Igual está mancado. Pode ser que estea mancado. Pode ser. Despois de 3 anos espectaculares no Sigüeiro, ano pasado 27 goles, marcou case nada. Mais da preferente norte, con isto pechamos. Chamo. Oye, temos o número de entrevistar a uno ¿no? de entrevistar a uno contraataque. Un manda WhatsApp. Rompeu clavícula fai meses. Aí está. Grande Brandy do 85. Grazas. Como mola fica coa bola. Me cago en tal. Pechamos co Pol Betanzos. Gañou o Pol. Oye, ¿qué tal la clavícula, niño? Niño, como anda? Gañou o Pol no municipal de Pol 2-1 ante o Betanzos, triunfo importantísimo na pelexa por eludir o descenso, marcou Raúl Pita no primeiro tempo e no segundo vai remontar o Pol. Aquí protesta falta o propio Raúl Pita, continúa a xogada, non se vai ver porque non o recollen as cámaras de TV, pero hai penalti sobre un clásico como é Diego Rey, a subía colexado e vai transformalo por facer o empate outro clásico, Fernando Cuadrado, que a pon aí nas arañeiras a escadra. Golazo, e vai gañar o partido o Pol. O tanto de fora de xogo, Marco Díaz, que parece que a caga, nunca mellor dito, aí en ese recorte para a súa perna boa para a zurda, porque ademais hai un pequeno boquete no municipal de Pol, pero finalmente recorta ben e acaba marcando o gol da vitoria do Pol, un Pol, Antón, que aí non tanto pelexaba, bueno, era o superproxecto, non? Esa Sarriana 2.0, con ademais moitos xogadores da Sarriana tamén, con moito carto detrás, por suposto, no proxecto, no campo, nas instalacións e no equipo, que comezou moi mal, incluso, pois iso, esa pelexa por eludir o descenso, e que agora a miña pregunta, Antón, é pelexa o Pol Playoff, 31 puntos. Onde poso corte? 31 puntos, xa miño. sei que dixen que ia a quedar así. 31 puntos, miño. Xa sei Pol que dixen Puebla. que ia a quedar así. A ver, a semana pasada dixeche que o Sofán non se metía e perdeu 3-0 co Sigüeiro, pero tamén é certo que non meticho Paio Saco, está con 36 a 1 do Betanzos. Pol a 6. Pol a 6 do Betanzos, que dis? Sí ou non? E fichou a Vivito, xa sei. E ordes que non lle gaña a min, xa sei tamén. Que pasa? Que non me vou a rectificar, María, que me den ganas por ver esa saída de verdes do Paio Saco, non me vou a rectificar. De momento, vou a seguir dicindo que isto queda así. Cuidado, confianza plena na tortilla. El quere unha tortilla en Betanzos e o carallo. Nada, xa, é o que ten. El quere... Bueno, imos mellor que ir a pasar frío por Santo. Temos moito aínda, así que imos ir avanzando. Pasamos agora ao sur, a preferente sur. Espera. Primeiro... perdón. Está fin de semana, e que xa que digo de todas. Como lle mola o calendario, tío. Veña, va, arranca. Miño, Cidade de Ribeira, Ordes e Sigüeiro. Nada, outra semana que non gaña Ordes. Nada, pues nada, seguimos. Sofán Dubra, vaya partido. Lalín Santirso. Negreira Pol, cuidado. Betanzos Paio Saco, bueno. Xa temos partido da quiniela. Betanzos Paio Saco. Verás. Cultural Maniños Victoria. Pobra, Oval e Burela Dumbría. Na parte baixa da clasificación tamén partido importantísimo, Cuidado. Pero vou revisar a ver se teño algún WhatsApp máis.
Las WhatsApps, históricamente. Nada. Oiche, primeiro dan a info e agora di, pero non o digas. a boas horas. Non mires o directo porque... Non poñas o directo, vale. Bueno, Pero isto é o que temos que facer o 31 de agosto. Claro, sí, pero bueno, non é o mesmo. A boas horas. Chegou o transfer. A boas horas, di. Non chegou. Efectivamente. Non o digas, que ao final vai pa aquí. Preferente Sur, resultados Tente d'1, Sporting Celanova 1, Tide 1, Beluso 4, Pontevedra B0 ante la 0, Choco 1, Alerta Navia 1, Porriño 0, Portonovo 1, Vilalonga 5, Umia 0, Arnoia 1, Areas 2, Lemos 1, Moaña 1, e a sorpresa, porque é a terceira derrota do Atios en toda a tempada, Valladares 2, Atios 0. Tócache editar para YouTube, Antón. Sí, como si Antón editara algo. Os reels desta fin de semana. Está empezando Antón a editar aí os reels. Normal que marche de vacacións. Son só cousas súas, pero o que edita para YouTube hai aquí o servidor, o mesmo que realiza sen ter nin idea. Ojalá editar, Antón, sería tremendo. Había que cambiar como Londres a California. En plan, ti un día de animador no Galicia en Goles e eu a ir a narrar partidos. Unha fin de só, a ver que pasa. Que queres que nos deixan? No nos vale. deixan. Bueno, igual sí. Todo cuestión de propoñelo. Non nos deixan. Hasta que a Villarda, niño. Cochiqueiros de Cerceda é difícil de dicir, practica aí, a ver. Cochiqueiros de Cerceda. Moi ben, dixéchelo rápido. Despois, en Sanxenxo hai cales son? En Sanxenxo... tes outro en... El campo da feira de Paiosaco. Campo da feira de Paiosaco. Claro. Bueno, podemos deixar de falar de Bellarda e seguir falando da Preferente Sur. A principal nova na Preferente Sur, pois explotou a bomba, que non lle gusta Antón dicilo por se hai terceira guerra mundial, é que o Lemos destituiu a Edu... Que? Iba a decir unha barbaridade, seguimos. Edu, censuras esta parte e xa está. Non vou censurar nada, xa está. Tampouco dixen nada, nin quero dicir. Hai un ruxe aí. Logo, evidentemente, igual non se fai oficial. Xa dixemos que nos sorprendería moitísimo. Pero bueno. En fin, Edu Rodríguez, que non vai continuar no Lemos, unha nova que saltou, pois, non sei, sobre as 5 menos cuarto, máis ou menos, 5 e cuarto, sí, por aí. Puxo antes a Voz de Galicia unha nova, na que non dan candidatos, polo que apuntan a Ourense, o candidato para substituir a Edu Rodríguez, que se ven é certo, como acabamos de ver na clasificación, está só o Lemos, os Bad Boys, como di Jatalim, a 2 puntos do Antela. O Antela, lembrade, ten un partido menos ante o Celanova o adiado da xornada 20, así que estaría a 3 como máximo de gañar o Antela ese derbi ourensán. Pero é certo que o Lemos levaba 6 partidos sen gañar, os últimos 4 empatados, algún con merecemento de algo máis, pero levaba 6 partidos sen gañar, e a directiva do Lemos, con Óscar Moure como director deportivo, pois decide prescindir dos servizos de Edu Rodríguez, así que veremos, veñen de empatar, como dixemos, ante o Lemos ante o Moaña na Pinguela, nun partido que xa nos dixo Jatalim en canto rematou que houbo 12 cartóns amarelos. Creo que a destitución de Edu non vai ser boa, pero Lemos, di aí Dani, o comunicado rolouse antes por WhatsApp, pode ser, os Bad Boys cambian de toalleiro. Así que esa principal nova na Preferente Sur. Que pasou? Gustoume, moi boa. Vale. Temos máis cousas da Preferente Sur. O primeiro é falar de algo que non lle gustará a Dani, porque caeu o Atios, terceira derrota da tempada, foi na Gándara ante o equipo de amigos, ante o Valladares, cun recital dun tipazo como foi Toni Comesaña, o seu porteiro, que estivo espectacular. E temos 3 mans, 2 no primeiro tempo. Aquí, a primeira sae moi ben a chicar, e despois boa parada aí, recuperando o seu sitio para deter esa cometida do Atios. Toni Comesaña, o porteiro do Valladares, esta é no córner, hai un rebumbio tremendo, realmente non se sabe cando a toca ou cando non, pero tamén é parada. Esta xa coa luz baixa, isto parece Espiñedo, o Benres cando xo encontrou fortuna. Aquí despexa mal cos puños, hai que dicilo, pero tamén é certo que despois arregla o seu erro cun paradón, evitando ese gol do Atios. Así que, 2-0, goles de Mike Vilar no minuto 2, coido, e tamén marca Abel Guisande. Non me gusta nada, pero merecerono, aí está, Toni Comesaña, que fixo un partido e pois desesperou tamén a ofensiva do Atios, que non puido marcar ningún dos ataques que tivo, e que tivo Toni
come saña. Van ampliando a cantina de Valladares desta portería. Si, cada vez hai máis xente, verdad? Cada vez hai máis xente. E o mellor desto é que despois de gañarlle o líder, e o Valladares pois incluso mirar para arriba, porque tampouco está tan lonxe do playoff, pois houbo festa na arribada. E mire quen aparece aí, Antón. O Nazario, claro que sí. Aparece quen tivo como brasileiro na festa. Quen tivo a fin de libre, boteña de auga na man, en plan, son xogador caro de terceira federación, por suposto. Non me xuntedes coa xente que bebe cubatas, eu bebo agüiña. Miguel Freiría, xogador do Barco, e o Valladares festexando esa vitoria ante o Atios, ante o líder na arribada de Baiona. Aí están. Seguro que teñen un chisquiño de resaca hoxe. O Valladares 35 puntos, empatado co Vilalonga, que lle meteu 5 o Umia con 2 goles de Iván Capelo. Queda a 5 do Antela. Lembrade, o Antela cun partido menos. Pediron penalti do porteiro na primeira xogada que puxestes. A ver. Ah, vale, na que achica, non? Nesta, aquí na banda. Bueno, non creo, non? Ti que dis, Antón? No, para mí non. Toca balón, non? É verdad que sae moito, operación retorno, é verdad que sae moito co pé, pero bueno, creo que toca balón. Non o sei. Bueno, aí está. A reclamación do Atios. Puxeron algo máis aí polo chat? No, operación retorno, puxo Jatalín. Que máis? Temos que falar tamén do Beluso de Bruno Gago, que gañou 1-4 no Álvarez Durán de Tui ante o Tide, e iso que empezou gañando o Tide. Como digo, a remonta marcou Lope, que sendo central leva 7 goles, é o segundo máximo goleador do equipo, empatado con Jardí, eso un por detrás de Jorge Millán, que leva 8 goles. Moledo, que estaba hoxe con Marcos Piedras, marcou 2 tantos, e os de Bruno Gago, que se afastan 10 puntos do descenso. Partidazo domingo, Beluso Pontevedra B. Así que aí está esta vitoria que destacamos do Beluso. Non hai vídeo, pero aí está, había que destacalo como partidos interesantes da Preferente Sur, como tamén foi interesante o partido na Queixeira, que decidiu o vello roqueiro de sempre, Javi Vila, no 94, na remonta dos de Iago Yao. Marcou primeiro Kevin Tumbeiro para o Atlético Arnoia, de penalti empatou Pablo Álvarez, e no 94 e medio levan os 3 puntos de Iago Yao con este gol, a saída dende o Curruncho de Javi Vila, para deixar o equipo Cultural Areas a un só punto do playoff, con ese condicionante que repetín xa 4 veces de que o Antela ten un partido menos ante o Sporting Celanova. E así pechamos a Preferente Sur. Antón, a non ser que queras aportar algo máis sobre esta categoría. No, que, bueno, no partido unha semana na que o Atios perde ou non puntúa, pois ten sorte, porque os 4 primeiros, bueno, os 5 primeiros, houve un enfrentamento directo entre Porriño Industrial e Porto Novo, e gañou Porto Novo. O que quero decir é que dos de arriba, pois tampouco é que gañasen. Por ende, na semana que, entendase a palabra, escolle para deixarse puntos, os outros non suman. Schulz, infumable o Pontevedra B Antela. Sobre ese partido, Porriño Porto Novo, non hai cámara porque foi en Gondomar, foi nas Gallandas, pero dixéronos que, ademais do gol de Timo Batkov, o ucraíno ex do San Martín, e que xa estivera no Porto Novo, que deu o gol da victoria dos 3 puntos ao Porto Novo, tamén estivo moi ben, o de sempre tamén, o Jato, Diego Dadín, que fixo paradas de mérito. De feito, pediu 11 galego, pero non hai vídeo e non hai 11 galego, así que nada. Así. Hai que autoexixirse máis. Efectivamente. Semana que ven motivarse para... Semana que ven tampouco hai 11 galego, así que lle poden meter 6 ou sacar 6 penaltis, que por moito que faga non... Efectivamente. Mais non pasa nada, domingo que ven gañamos Geocente, de perde o Pontevedra B contra o Beluso, volvemos a estar a 9. Aí está, esas son as contas da leiteira que fan no Atios, no Carballo. Veremos que acontece a vindeira semana. Non imos facer 11, non, Antón? Non estamos. Non, nin repaso, nin 11, nin repaso, nin nada. A semana que ven, a semana que ven hai un deserto, A menos que... Bueno, que tamén iba a decir, a menos que cancelen os transportes e caian misís, tampouco vería fútbol. Tampouco... Que tes unha teima contra a Terceira Guerra Mundial, de verdade, cuidado. Es que non está tan longe. Bueno, preguntei a Grok, porcentaxe de posibilidades dunha Terceira Guerra Mundial, 15-20%, dixo. Pero hoxe. Sí. Boa pregunta ya, chato. A ver que fago eu para semanas en vos. Pois descansar. Pois a guerra facemos un reaccionando en directo, non? Que che pasa cos desastres naturais e coa guerra en xeral, cos conflictos bélicos? Tes aí un... É que non podo decir gústame porque queda moi feo. Que esperen un mundial, día de Barraca.
son eventos canónicos que todo home ten que pasar, ¿no? E toda persoa. Ai. Bueno, máis cousas que chegaron tanto ao correo fiquecobola@gmail.com para todo o que querades enviarnos. Tamén tedes aí a nosa comunidade de WhatsApp, o enlace, se non non lo pedides en redes sociais para unirvos a esa comunidade de máis de 140 membros, na que hai resultados a fin de semana, na que a xente opina, debate, etcétera, que maravillosa. Así que máis cousas que nos chegaron. Temos que falar, por exemplo, da Escola de Fútbol Femenino Rosalía, que venceu por 3-0 en Oira. Este golazo, o primeiro, de Noa Fernández Rodríguez Nui. Minuto 1 en Oira. Aí a dobre cámara, con Tibi. E tamén as que grava o propio Rosalía. Este é o terceiro de Silvia Sampaio, da capitá. Chicharrazos a beira do Miño. 2 golazos, o 1-0 e o 3-0, este imparable, por suposto. No outro chegou a tocar a porteira. Nada puido facer para evitar o gol de Nui. Este terceiro de Silvia Sampaio. E por certo, Candela Bouzas, con 17 anos e 311 días, cumpriu 100 partidos xogados co primeiro equipo. Así que dende aquí, parabéns, Antón. Sí, é o que ia decir. Correcto. Pois aí están. Que teño aquí aberto o Instagram, que era o que ia. Os dous goles da... Que golazos, Por aí son golazos, Sí, a verdade que sí. Golazos no sol de Oira. A beira do Miño. O segundo gustame máis que o primeiro, o da capitá. Sí. Creo que o primeiro queda moi ben a dobre cámara estilo FIFA. Efectivamente. O de Sampaio. Mais posibilidad 0,1%, según chat de GPT. Polo que sexa, eu preguntei a Grok é de Elon Musk, entón igual por aí Elon Musk ve máis posibilidades de guerra mundial. Está moi lonxe de ser un escenario político probable a corto prazo. Dani, non sei se sabedes que o Sanxenxo ten todas as papeletas para descender a terceira futgal. Non o sabía. Pasou? Pois supoño que estará de último, non? Non tivo por que pasar nada máis al lado do Deportivo. Igual pasou a algo. Ver, pode ser. Porque no Deportivo o Xuventud de Sanxenxo ten 15 puntos, está penúltimo. 13 ten o Moraña, 19 Xuventud Sisán, baixan 3. Cuarto pola cola Odeiro, pendente de arrastres. Quinto pola cola o Dorrón. Esta semana falou a xente polo grupo de Dorrón, O Bueu 24, Cerponzóns 24, Alama 25, San Adrián 28, Atlético Faxilde 29, Zacante 34, Romai 35, Atlético Conbarro 37, Sotomayor 38. O Faxilde, que mítico, O Faxilde cando Pontearnelas 40. Eu lembro xogar contra o Faxilde co Salcedo cando o campo aínda era de terra. Buah, que campo de merda era aquel, miña nai. Agora é de herba, claro. El líder, o Monte Porreiro con 48. Vinde a Baltar, di aí Adrián Tsunami. Sí, pa semana non me busquen, non me... Exacto, ia dicilo. Non me busquen, non me escriban. Mais cousas que nos chegaron, Antón, que non me deixes avanzar e levamos aquí xa 1 hora e 19 minutos e teño unha pachanga ás 9. A mí tamén contigo. Se hai que subir a YouTube despois, que se exporte, bueno, hai cousiñas. E hai que investigar o que me chegou o WhatsApp, non? Ou vai quedar aí no aire? Digo eu, teño WhatsApp sin contestar. Facer un par de chamadas. Facer un par de chamadas. A ver, mandoume... Minuto 80. Manda... Nada. Vale. Máis cousas. O gol de Gael Beiro do Club de Fútbol Lira Xuvenís. Aquí teño que facer un pequeno speech porque outro día subimos a chilena de Semil González, infantil da Sarriana, e subímolo. Primeiro foi no 11 galego en destacados con vídeos, despois subímoslo a todas as redes sociais. E viralizou moitísimo. E entón houve unha serie de rapaces menores de 16 anos que empezaron a mandarnos goles en plan, subídeme este gol que me fago famoso, como cando o pai pensa que o fillo ya vai sacar a traballar, pai ou nai. Entón, xulga ti, pero a min este gol de Gael no Lira Xuvenil non me parece tan bo gol. pero xulga ti. Falta, é verdad que está moi lonxe, pero o porteiro, bueno, te que dis? A ver, é xuvenil, entón sí, podes faltar. Xa non é un rapaz. No, pero legalmente non podemos faltar, a menos de que sexa o último ano de xuvenís. O porteiro pode facer máis. Claro, peiteado loiro tinguido, falta de 40 metros, que eu creo que é un centro que quere facer, esa e así. Tragadiña, de Adri Barraca. Tragadiña, tal, non sei que, bueno, ben, bo gol. Sí. O porteiro
Quero dicir, terá 16, 17, 18 anos. Como diría a sotanita? Ten unha musculatura razonable, pa que collela, pudiera non collela. Exacto, eso. Sobre o porteiro a sotanita diría, pa que collela, pudiendo non collela, ¿no? Algo así. Bo golpeo, é verdad, sí, bo golpeo. Quero dicir, ten unha musculatura de 16, 17, 18 anos, xa hai unha musculatura, digamos, un pouco... non sei como dicilo, máis parecida a un adulto que o rapaz de 13 anos de Sarriana. Que fai un chilenón, Semir González. Claro. E pechamos esta serie antes de pasar a primeira futgal, que tamén temos hoxe bastantes cousas na primeira futgal, co correo que nos mandou o noso amigo Freddy a secas, sí. Alfredo, sí. Que mandou un correo, pa min cantou o porteiro, por suposto. Mandou un correo cunha reivindicación que nos aquí imos reproducir porque é un gran fricaboleiro, sempre está aí o pedo canón, e di: 3 tempadas seguidas leva xa o Cruzeiro na terceira futgal de Pontevedra tentando o ascenso a segunda futgal. Onte meteu fora da casa un 0-4 e me encantaría darlle un saúdo ao meu amigo David Vidal Villar, que comezou xogando comigo con 7 aniños no cole de San Roque aquí en Cangas e dende logo apuntaba maneiras. Tamén Aarón Paredes, que con 37 anos vive unha segunda xuventude no fútbol. Tamén quería aproveitar esta tertulia de hoxe para deixar constancia da deixadez das institucións cos terreos de xogo de Rapio de Bahía e Cruzeiro do Ío. Céspedes que cumpren xa 20 anos e que eu os estreei con 6 no seu momento. É unha vergoña permitir esta situación máis alá de que o terreo de xogo sexa privado. O meu apoio incondicional, o meu chamamento urxente para que estes dous equipos arranxen a súa situación para a práctica deportiva dun modo san. Un saúdo, Freddy. Gústame moito o final. Tuxé. Porque a xente non está... Xa as que teñas no correo, pois, o típica firma de ser un correo, digamos, de que pose aí a firma, o de un saúdo, como Freddy, sí. Bueno, peche espectacular, como se fora unha carta dos reis católicos, ala por... Gústame moito. Dani, mandadelle saúdos para Lois do Caldelas que rompeu o cruzado a semana pasada. Unha aperta forte, Lois, a cuidarse moito, a xogar moito Fortnite. Ánimo. Moito ánimo nese xeonllo. Ollo, soa David de Alto Mé para o compo. Saúdos ficauleros, fake news. Moita leña este correo. Cuidado, que grande. O que veño a decir, xa que estamos e completamos aquí toda a información, xa non é que sexa nos campos de fútbol que leva un montón de tempo sen trocarse. Aí, teño un triple. A ver, baloncesto. É que obviamente producen lesións, senón tamén non só campos de fútbol, senón toda a instalación pública que utiliza a xente e que tamén se lesiona. Moi ben. Algo máis? Nada máis. Bueno, que se cae un petardazo xa a instalación pública foi... Imos facer un pequeno repasiño hoxe, aproveitando este repaso a autoridade de como anda a primeira futgal os 6 grupos, empezando polo primeiro. Galicia Mugardos e Carral empatados no máis alto con 47, Sporting Meicén de 45, Olímpico 43, Orellamar 42, Sporting Cambre 41, Perlío 36, Meirás 35, Eume 33, Torre 30, Relámpago 29, Marte 28, Sporting Coruñas 25, Ural Español de Barcelona, Ural 24, Cedeira 23, Imperator 23, Oza 22 e As Pontes... Cuidado, co que foi As Pontes. Cabeiro con 17 puntos, gañou esta fin de semana. O segundo grupo vai para ti, vale, Antón? Sí. Pero neste grupo sí. Temos que falar deste penalti que parou Dani López para o Imperator, o penalti, para vencer na Torre por 0-1 ante o Sporting Coruñés. E acabamos de velo na pelexa por eludir o descenso, que agora mesmo o Imperator é o equipo que pecha neste grupo primeiro pois os postos de descenso, empatado co Cedeira con 23 puntos. Así que Dani López, boa parada dende o punto de penalti para gañar, para a vitoria do seu equipo. Grupo segundo, Antón. No grupo segundo, vemos a clasificación e observamos, ¿no? Galo primeiro 46, segundo Arzúa 44, terceiro Club do Mar con 43. Inciso de que esta semana temos un Club do Mar Calo, terceiro contra primeiro. Este domingo, sábado, cando xoguen. Non cales, segue falando. Estou falando. Club do Mar Calo. Custouche, No, que teño aquí a teima con que a conexión vai, esos chistes non me fan graza ninguna.
Entón, bueno, pois eso. É un chiste moi de Madialevo, que dende aquí unha aperta estea onde estea. Por lo tanto, temos un terceiro contra primeiro, pero que tamén temos un segundo contra cuarto, domingo ás 5 no Viso, Arzúa Bertamiráns. Calo 46, Arzúa 44, Club do Mar 43, Bertamiráns 43. Anda tenso coa Non. guerra. Bueno, que todo pode pasar neste grupo da primeira futsal nesta fin de semana, porque xogan todos os de arriba entre sí. Ademais, quinto Muxía con 43, Cacheira sexto 42, Bizoño sétimo 36, Racing San Lorenzo, eu xoguei aí, oitavo con 36, Boimorto noveno con 32, Praíña Sporting Club décimo con 32, Queixas décimo primeiro con 31, Cire de Meride décimo segundo con 30, Tordoia décimo terceiro con 29, Camariñas décimo cuarto con 27, Castriz décimo quinto con 26, marca permanencia, en descenso con 24, Bastavales con 18, Fisterra e con 14 a Esteirana. Fisterra e As Pontes en descenso no primeiro e no segundo grupo da primeira futsal, cuidado. En fin, como cambia o mundo, como cambia o fútbol, todo pode pasar, igual se para a liga, dija Talib, efectivamente, se hai petardazo, cuidado. Grupo terceiro, grupo de Lugo, ese de chantada líder con moitísima vantaxe, só perdeu un partido, 65 puntos, camiño xa da preferente. Residencia de Ribadeo, playoff 51 e 46. Monterroso, Escairón 45-40, Racing Viralbés B e Milagrosa 36, Castro 30, Foz e Guntín e Outeiro de Rei 29, Santa Vallés e Oural 26, Lourenzá 24, Xoverago 23, mesmos que Chantada Atlético e que Iberia, estes dous en descenso por golaveraxe, Taboada, Club de Fútbol 21 puntos. Outro histórico en horas baixas, o Xove Lago. Pois sí, a verdad que sí, pero bueno, está fora do descenso. Ademais, como se chama o grupo de animación que teñen? O Frente Xove, ¿no? Que o seguimos en Instagram e sempre apoia moitísimo o equipo. A verdad que é unha pasada do Xove Lago. Creo que é Frente Xove, se non me trabuco. A ver. Sí, Frente Xove, correcto. Seremos o que loitamos. 589 seguidores en Instagram. E onte apoiando o equipo tamén. O equipo que gañou 4-0 ante o Chantada Atlético. Pero poñen salvados. Salvados por qué? Ainda queda, Buah, ¿no? Por Jordi Évole. Grupo 4, Antón. No grupo 4 temos primeiro Brin 54, segundo o Córgomo de Vilamartín 52, e onde tivemos precisamente ese partido entre os dous líderes no José Argiz, partido que non vai a pasar a historia do fútbol porque Brin 0, Córgomo 0, tan só 4 cartóns amarelos, por tanto, bastante decepcionado nun partido de primeiro contra segundo que podía definir bastantes cousas, pero que non define nada e deixa todo aberto. Berín 54, Córgomo 52, terceiro Sporting Carballiño con 46, cuarto o Nogueira de Ramuín con 44, quinto a Peroxa 38, empatado a puntos co Velle, que é sexto, Loñoa sétimo con 35, oitavo Loñoa sétimo con 35, oitavo Polígono San Ciprián, noveno Monterrey 32, décimo Brollón con 31, empatado a puntos co Maside, décimo primeiro, e co Muiños, décimo segundo, Maceda, décimo terceiro 27, Franceros, décimo cuarto 25, Allariz, décimo quinto 25, en descenso La Purísima 20, Meliás, 16, Melias, 16, e Antela B, 10. Melias. Non che Sí, que me lías. Aquí ahora arranca Ferreras co especial da Terceira Guerra Mundial. Grupo 5, Ribadumia, ¿Cómo? líder 63, a caza quere estar o Marín, ia decir o Lalín, 62 puntos. Unha derrota en toda a tempada do Ribadumia da Senra, e o Marín dúas derrotas en toda a tempada, as mesmas que Unión de Asados, que ten 56 puntos, Cordeiro 48, Campolameiro 41, San Martín 38, Flavia 35, Sporting Maestrada 33, Arcade 30, Ponte Caldelas 29, Marcón Atlético de Caldas con 28, Abanqueiro 26, Cuntis e Baliño con 22, Amencer ten, co chat non o vexo, 18 puntos, Agolada 12 e Unión Dena 12 puntos. E o Supermarín, que vai segundo, un punto por detrás do Ribadumia, pois temos tamén un gol hoxe
Un gol, bueno, redondo, non? Especial, non é o mellor gol do mundo, pero bueno, é bonito. O Marín gañou en San Pedro esta fin de semana 4 goles a 1 ante Unión Dena, ante o Cabeiro, e Javi Pazos, o cazador do Regueiriño, marcou este gol que é o número 4000 na historia do Marín. Podía ser un poquinho máis bonito para ser un número tan redondo, non? Pero bueno, é o número 4000, é certo que o partido acabou 4-1, o sea que deben levar na historia do club pois 4002, polo menos. Porque marcou 2 goles Javi Pazos, non sei se marcou o segundo e o terceiro, coido. Así que non sei se levan 4002 ou 4003, pero bueno, este xusto é o gol número 4000 da historia do Marín, así que queríamos recuperarlo aquí como curiosidade e tamén lembrar iso, que o Supermarín, que tantas fichases fixo espectaculares, Churré, Sila, Javi Pazos, que está a un punto do Ribadumia. Rey, sí señor. Cuidado, Pues aí está, a un punto. O Marín de Javi Pazos que marcou este gol número 4000 na historia do club. Grupo 6, queres dicilo ti? O que temos que reaccionar específicamente porque pidieronnos por Instagram que reaccionemos específicamente grupo 6. Pois bella, dalle. Da primeira futbol, entón, así de primeira Jacobo Millán tamén, correcto. Jacobo Millán, dixo Catalín, correcto. Correcto. Líder, 59 puntos el Láttida Matamá, 54 segundo Gondomar, terceiro Xuvenil de Pontereas con 52, cuarto Sporting Guardés 51, Vila do Corpus quinto 48, sexto Chaín 40, Rápido Bouzas que xoga contra o Láttida Matamá nese derbi vigués nesta fin de semana, séptimo 38, 36 oitavo Progresista, noveno o Mos con 30, décimo o Domayo con 30, décimo primeiro Racing Castrelos con 30, décimo segundo o Vilaboa con 30, es decir, 4 equipos empatados a 30 puntos, décimo terceiro Tomiño 28, décimo cuarto Rivera 27, décimo quinto Caselas 22, e en descenso, 16º Caldelas 21, 17º Candeán 8 e Goián 6, último, Cabeiro. A clasificación. Matamá ascende de calle. Ten moi boa pinta o Matamá, a verdade. Esperemos tamén sen sernos do Matamá, pero que bueno, que non sexa un pouco equipo ascensor, non? O Matamá que xa estivo na preferente, que volveu baixar, que durou un ano, un pouco alerta Navia tamén, aínda que este ano alerta Navia, veremos se quen de lograr a salvación tamén na preferente sur, que polo de agora parece que sí, así que veremos. Penedo da Mo, Penedo da Mo, sí señor. E deste grupo 6 temos que falar do que nos comentaron como un dos mellores dianteiros de toda a primeira futbol. Aí tes. Fica coa xencia. Kevin Castro, ano 1998, é dicir, ten a miña idade. Ten un pasado curioso ali por Madrid, Alcobendas na preferente con 19 anos, xogou no Colunga na terceira división grupo 2, no Adrián Colunga, no Intersoccer Madrid Senior, e chegou a debutar no Langreo na segunda federación con 23 anos, despois Caudal Deportivo terceira federación e despois xa Mieres Cultural Areas, Porriño Industrial, Erizana e agora xoga no Mos, o famoso matamazo que creaste o día do barco, efectivamente. Cuidado, Cuidado. Moito matamazo. Eu estaba vendo partido. El Kevin Castro, que marcou un póker, 4 goles na goleada do Mos, 6-1 ante o Vilaboa. Vaya 4 goles, O primeiro aí caneando, este coa testa. O segundo é maravilla, madre mía. Sí, pues mira este, que me parece o mellor. É difícil, rematar esa bola. Mira. O escorzo, cuidado. Sí. E este, a reviravolta. Son 4 moi bons goles. No 6-1 do Mos, colaboración ou non da defensa do Vilaboa, Kevin Castro Choren. Sí, efectivamente, correcto, Dani. Vémolos unha última vez. Coido que é o último que nos queda, entón. Non, temos unha cousiña máis. Unha cousiña pequena, unha pequena cousiña. Sí, aí está, os 4 goles de Kevin Castro. A pequena cousiña é que xa houbo o primeiro ascenso do fútbol galego a pasada semana
non o comentamos no 11 galego, si que yo vin, por exemplo, os amigos de fútbol en Galicia, que ademais coido que hoxe teñen unha entrevista cun dos xogadores do Mondoñedo Ciudad, que da terceira futgal ascende a segunda futgal. Na terceira futgal neste grupo só hai 10 equipos. E por tanto, Non perdeu ningún partido. non perdeu ningún partido. E por tanto, quedando agora mermo O que quede. 3 xornadas, ten 11 puntos como Imenta, así que primeiro ascenso a semana pasada ainda era febreiro. Pois en febreiro do fútbol galego, Mondoñedo Ciudad. Creo que Kevin Castro estaba no primeiro Bouzas do ano pasado, o que abandonou. Sí, porque pode ser. despois de, eu non sei cantas veces me saiu a turra de que o San Fernando xa ascendeu na mesma categoría que o Mondoñedo, tamén hai que recoñecer que o Mondoñedo pois é o primeiro equipo o galego en ascender nesta tempada. Parabéns a toda a vila da... Ai, a cámara. A vila da... Ti sabes que unha das estradas que máis se corta en Galicia é esa de Mondoñedo ali pola néboa, non? Pola néboa. Pero por qué? Porque hai néboa, entón tens que ir pola nacional en vez de ir por arriba. Ola, pantalla completa, niño. Cuidado, É para facer a despedida, ou non vou quedar sin cámara para a despedida. E que ao final falamos tanto que quedeu sen batería a cámara, claro. Sí. 7-10 minutos na tarde. Cuidado, Boa previa fixemos do que... Home, é que... Tocamos todos os temas, ademais. Sí, Xeopolíticos tamén. Sí, incluso, ata posible saída de desecho do compost. Como? Non creo. Veremos. Algo máis? Pois que... vémonos en 2 semanas, e que... Sei que nos vemos. Verémonos, non? Supoño. A semana que ven faremos aí algo de... Ponemos cousas en redes de como foi quedando a cousa. Antón, como vai o Líbano? Como vai por o Líbano a cousa? Última hora, dende o Líbano... Última hora, vamos a abrir Twitter, mentres tanto... Vamos a abrir... É que entrei en Xe para mirar se iso cara algo compos a mitad de directo e empecé a baixar. Mira, Osasuna renova a Braulio Vázquez e Cata ata 2029. Sí, señor, boa nova. O seguinte chío que como balonsista pasamos de gañar en Australia 2026 a retirarse en Australia 2026. E despois aparece Daily Iran News do not sleep tonight, Que significa? Que non durmas hoxe polo que pode pasar. Miguel Quintana reaccionando a de Braulio e Cata con non hai mellor noticia para Osasuna. Teño unha nova, unha cousa máis que non comentamos, que debutou Rubén de la Barrera coa Cultural Leonesa e chupou 3. Fixo moito así, pero chupou 3. Adiante. Hai que ir a comer tortilla, aquel sitio onde a foto famosa. Onde o chimparon. Algo máis? Eu creo que xa está, non? Xa podemos irnos. Vémonos en 2 semanas no 11 galego, rapazas. Antón, separan as ligas, que van facer? Suben todos como no 2020? O exército israelita di que activaron alertas en varias zonas do norte tras a infiltración, cuidado, de avións dende o Líbano. Cuidado, Fica coa xeopolítica. Cuidado, sí, aquí tocamos todos os temas. Se separan as ligas, non se van a parar as ligas, confiamos, non? Nada, van a estar bombardeando por aí, nos no pendentes do Mos Vilaboa. Que se paren en novembro, pero agora que empeza bonito. No, que esperen o mundial. Eu levo comendo choiva e frío os últimos 3 meses por aí adiante. É verdade. Agora que fai un poquinho de sol. Oxe, apúntome unha pachanga. Despois de 3 meses vou a xogar unha pachanga. Oxe, gato morto. Levas en chover semana e media. Apúntome unha pachanga. Levo 6 meses a seguir e chove. Está chovendo en Pontevedra. Que che parece? Como dixo un amigo hoxe, pois sabes que esta semana vou de vacacións, eran choiva. Mentras choiva, auga, e non choivan outras cousas, non é tan mala nova. Creo que che sobra oí, non? Mentres chova, non choiva. Choiva é o que cae. Tamén é un local nocturno aquí en Santiago. En Moaña tamén chove. Lástima. Ronda de público e temperatura. A ver, chat. Aquí, agora non chove. Ver, en Santiago non chove. Jatalim. Alvíscase de onde ti eres, está chovendo. Así unha pista máis de onde é Jatalim. Alvíscase por aí. Mira pola ventana, está chovendo ou non está chovendo, Jatalim? Palabra clave, Antón, vaina pensando mentres nos diga. Búnker. Palabra clave, búnker. Lugo, nubrado e 12 graus. Grazas, Volk. Moitas grazas.
Ai. No Líbano tamén chove, misiles. Misiles. Eso xa non tivo tanta graza, ves? Que O penalti de Álvaro Jiménez, non tivo graza. Hai que facer que o está chiste, morrendo pero xente inocente. claro, hai que facer o chiste, pero sen ser directos. Ese sen ser Jatalín directos. sempre foi un bruto, tío, sempre foi un bruto, sen coñecer. Sí. Amigos, amigas, grazas por estar aí un luns máis. Volvemos en 2 semanas co 11 galego. A semana que ven imos de vacacións, pero subiremos cousas ás redes sociais. Esta semana tamén contido, por suposto. Así que nada, pa xente que vedes isto en YouTube, deixade aí a palabra búnker nos comentarios, deixade aí o que querades tamén nos comentarios, hypeade o vídeo se vos gusta, enviade aos colegas, dalle un like que non custa nada, tedes aí o superchat por se queredes deixar cartos. Nos tampouco é que pedamos moito, pero xa está, pouco máis. Para apoiar a Figa coa Bola, o máis importante é que esteades aquí connosco, que fagades comunidade. Que vos pareceron os reels desta semana, ese novo formatín, estas cousas, seguiremos facendo, non, si. Claro. Veremos. Jatalín que non desvela de onde en algún punto de Galiza chove e 13 graus, un máis que en Lugo, así que hai que buscar onde fai 13 graus, Equipo de investigación con Gloria Sierra. Moito la sexta hoxe. Jatalín, é verdad, tamén é verdad. Ferreras e Gloria Sierra, cuidado. No, que pasen porque hai ellos Salvado. A Salvado se iche de dentro, estivo moi ben, Estivo moi ben. Vémonos. Bueno, vou a Cataluña a ver se topo por ellos de Galicia, a ver se pasaron ou non, porque me deben. No, que lle gañou Navarra, Canarias Navarra foi a final. Digo que me deben un partido de pero soldo. Cataluña perdeu igual que perdeu Galicia a semifinal. 2-4 na prórroga. Terías que ir a Tarrasa. ¿Vas a Tarrasa? ¿Dónde vas a estar? Tarrasa. Vou estar na fin de semana vou estar en Barcelona en Puig-Reig. Non perdo o avión. A ver si... No, non creo, no, mal será. Vémonos. No vindeiro vídeo directo. De Fica coa Bola, graza, xente. É o mellor día para poñer esta animación. A ver.